Hola, bos días, son Fabio Rodríguez Couñago, veño do Porriño e son comercial de Panadería Argibai. Pois esta panadería data do 1882 no Porriño, con miña bisaboa facendo, abriron ali a panadería e dai foi miña avoa, meu pai e agora estamos nós, meu irmán e máis eu, estamos aí loitando. Isto empezou con meu irmán, que empezou por este tema do ecolóxico, porque para educar a xente a comer san e valorar o produto ecolóxico que, ao final ven de pequenos agricultores, defendelo así de alguna forma, ¿no? Temos unha línea de produtos feitos con manteiga de vaca ecolóxica. Temos os pans, sería de pan de millo con pasas, pan de millo, e despois teríamos variedades temos unha línea de vegana, de galletas de sarraceno e de chocolate, con avea, e despois temos pans especiais de camut, trigo, integral 100%, sarraceno, espelta, centeo con trigo e pipas de cabaza. E agora temos unha nova línea que é de trigo cabeiro, que é unha variedade de trigo autóctono galego. De feito, traemos o gran de Castro Rei e do Rosal. Movémoslo nós na nosa panadería, temos un muiño de pedra e agora témolos aquí a venda para nova introdución. O selo do CRAEGA dalle confianza realmente a xente para saber que producimos en ecolóxico.